Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo. Que tal, como están? Saúdos dende o Concello de Sanxenxo. No verán desta semana marcharemos ata Rusia, onde está moi presente o Xacobeo, e recibiremos no programa o cantante Ángel Sevilla. Tamén falaremos de lingua co presidente da Mesa pola Normalización Lingüística e asistiremos ao acto de homenaxe aos medallistas olímpicos galegos. Pero antes de nada, primeira parada, o set musical de Jacobo Conde. Comezamos. Que tal, Dani, moi boas? Pois aquí estamos unha semaniña máis no set musical do Verán Verán e desta volta connosco Mar Davila, que non ven soa. Que tal, Mar, moi boas? Hola, moi boas tardes. Porque ven acompañada do grupo Puzzle. Veño acompañado do meu grupo, que se chama Grupo Puzzle, e eles son Xian Barros, Sabela Vázquez e Rubén Darío, os meus compañeiros de batalla. Bueno, Mar non é unha muller que comezara agora no mundo da música, senón que leva moitos anos con 20, non? Comezaches sí. a cantar. Sí, sí. Con 20 anos comecei a cantar, empecé unha carreira de cantante de orquesta, despois comecei a miña carreira en solitario, sí. Gravei 3 discos e decidín formar o meu propio grupo, co cal estou encantada de facer verbena e temas propios tamén cando hai actuacións para ensiñar o meu traballo en solitario. Cando nace o grupo, máis ou menos, canto levades con el? Pois de 5 anos para atrás. De 5 anos. Sí. Tocounos vivir agora esta mala racha. Como levades? Ibache a preguntar, como levades toda esta circunstancia sanitaria, como levades o 2021? Bueno, pois pensamos que iba a ser mellor, que este ano xa poderíamos traballar algo, pero estamos facendo en plan terrazas, animando locales de verán, o pouquiño que se pode facer os cantantes, en músicos e sen escenario, botámoslo moito de menos, pero bueno, xa verán tempos mellores, a ver se para o ano de verdade se arranca en perfectas condicións. Vos como artistas, sí. Pero nós tamén como por público. Por suposto, para todos, para a hostelería, para as festas, para a verbena, para todo. Claro. Para volver á vida normal. Mar Davila, Grupo Puzzle, que o que podemos escoitar cando nos imos a ver unha actuación do vosso grupo? Cal é o vosso repertorio? Cando vamos en plan verbena, cumbia, merengue, todo pasodoble, mexicanas, todo o que é música de baile nunha verbena, nunha festa. E despois, cando é repertorio de Mar Davila, pois os temas do meu disco, xa máis íntimo, temas en galego, unha cousa máis tranquila. E por onde vai o voso futuro? Algún proxecto en mente, Mar, agora? Non, en principio, que todo isto pase para poder encamiñarnos, porque non te podería decir, non temos agora mismo, non temos idea do que vai pasar. Pero, bueno, si que mellor a cousa xa falaremos. Pois agradecemos moito a Mar Davila e ao Grupo Puzzle que hoxe estean no Verán Verán e quedamos con eles, así que imos a bailar e imos a cantar con Mar Davila e co Grupo Puzzle. Gracias, Mar. Gracias a vos. Gaitas, pandeiros e cháscaras chás. Non teño aí alma no corpo, dende que a porta non ves a chamar. Ladrido dun can ferido, sinto no peito a tristura do can. E sinto tanto que xa non sinto e camiño sen camiñar. As cordas da tua guitarra xa non resoan no meu fogar. Xa non me falas, xa non me cantas e as mans baleiras me fan chorar. Airiños dos 4 ventos, gaitas, pandeiros e cháscaras chás.
os catro ventos, gaitas, pandeiros e cháscaros chás. Non teño aí alma no corpo, dende que a porta non ves a chamar. Ladrido dun can ferido, sinto no peito a tristura do can. E sinto tanto que xa non sinto e camiño sen camiñar. As cordas da tua guitarra xa non resoan no meu fogar. Bandeiro de catro ventos, resoa forte que eu vou cantar. Un alala encendidiño que a forza da aldea da miña nai. Cando meu pai arrondaba por ver se podía levala a bailar. Resoa, bandeiro, resoa, os catro ventos que eu vou cantar. Resoa, bandeiro, resoa, os catro ventos na beira do mar. O vento do norte, o vento do leste, xuntaban as botas facendo cantar a xente na festa na beira do mar. Bandeiro do norte, bandeiro do leste, xuntaban as botas facendo bailar a xente na festa na luz do luar. Pois aquí continuamos no Verán Verán, imos falar agora de Rusia, porque, aínda que non o crean, aquel país ten moito vínculo con Galicia e tamén, en concreto, coas Rías Baixas. Recibimos aquí en Sanxenxo a Pedro Mouriño, leo cónsul honorario de Rusia en Galicia. Que tal, como estás? Moi boas. Moi boas tardes, un placer estar aquí en este lugar magnífico que é Sanxenxo, a playa de Silgar. Realmente é un placer poder ter esta conversa contigo e cos teus telespectadores. Pois imos afondar un poquinho en toda esa misión que se está a desenvolver dende o consulado honorario. Abriu o ano pasado, pero pola pandemia non puido celebrarse a súa, digamos, inauguración oficial ata hai unhas semaniñas. Que misión desempeña esta oficina, que por certo está instalada en Vigo? En Vigo. O consulado ten xurisdicción en toda a comunidade autónoma, o que pasa que a oficina do cónsul honorario está, en este caso, ubicada na cidade de Vigo. Pero, digo, temos competencia para toda a comunidade autónoma. Pois é un privilexio, en primer lugar, como di a palabra honorario, é un honor que me foi conferido por o goberno ruso, por o Estado ruso, de representar, de ser o seu representante oficial a todos os efectos na comunidade autónoma, e para tentar desenrolar e desenvolver as relacións en todos os eidos entre a Federación Rusa, en este caso a Comunidade Autónoma de Galicia. Temos varios vínculos entre Galicia, entre España e Rusia. Se te parece, comezamos falando dun vínculo que está de moita actualidade, a raíz da crise da COVID. Falamos da vacina Sputnik 5, a vacina rusa. Perdón a matización, sí, que moitas veces é unha confusión que está xeneralizada nos medios de comunicación en España, que chaman vacina Sputnik 5, pero realmente é V de Victoria, da palabra vaccine, que vacina en inglés, e tamén simboliza a V de Victoria, porque estamos loitando contra o COVID-19, estamos gañando en Rusia. Pois aí queda notada tamén esa curiosidade. Bueno, recollía a prensa hai un tempo un titular, unhas palabras túas que dicían: Sputnik vaise producir en Galicia no mellor dos casos no mes de setembro. Non sei se se mantén esa previsión, como está a situación neste sentido. Pois hai dous aspectos completamente distintos. Os aspectos técnicos, porque a idea era con
con unha empresa biotecnolóxica galega sobradamente coñecida, aunque os contratos de confidencialidade non me permiten dar o nome, pero creo que xa é sobradamente coñecida por a maioría da opinión pública de Galicia, tiña que haber un debate técnico para ver se esa vacina podía ser producida ou non en Galicia. Ese debate técnico xa está concluído e efectivamente é factible producila, pero hai outro componente non menos importante que é de índole legal. Para que unha vacina sexa producida, poda ser comercializada no ámbito da Unión Europea, é preciso unha autorización da Axencia Europea do Medicamento, ou ben da Axencia Española do Medicamento, pero en este caso a Axencia Española do Medicamento cediu todas as competencias á Axencia Europea, e por tanto temos que estar pendentes de que a Axencia Europea do Medicamento pois dé autorización. Eso é algo que xa se solicitou hai máis de 4 meses, pero siguen no que se chama un procedimento revisado de rolling review, comprobando o que, desde o meu punto de vista, é algo absurdo. A vacina rusa xa está en máis de 68 países do mundo, xa inoculadas centos de millóns de dosis sin ningún tipo de efecto secundario, ningún tipo de perxuicio para a saúde humana, e, por tanto, non se xustifica, máis que por outro tipo de razóns que non sexan estrictamente farmacéuticas, que a Axencia Europea do Medicamento non autorizase. Si finalmente a Axencia Europea do Medicamento autoriza a vacina e aínda hai mercado en Europa para esas vacinas, pois claro que sí que será producida en Galicia. Claro, estamos falando da primeira vacina que se puxo en marcha nun tempo récord ante unha pandemia sen precedentes, e agora chama a atención non ese freo, neste caso da Axencia Europea do Medicamento, que con todo o traballo que se fixo, neste caso coa vacina Sputnik, que se pare de golpe cando realmente hai interese en que se poida fabricar, por exemplo, aquí en España, non? Non é só eso, que se poida fabricar e que se poida administrar. Logo distribuir a terceiros países, Cando non? ademais hai escasez de vacinas. O propio presidente Núñez Feijóo, nunha reunión que mantivemos o embaixador ruso máis eu conxuntamente, decíanos que a propia comunidade autónoma de Galicia tiña unha capacidade de administrar 100.000 vacinas diarias, é dicir, que con esa capacidade dos Sergas de administrar 100.000 vacinas diarias, si tivéramos vacinas, precisábamos de menos de un mes para vacinar o 100% da poboación en Galicia. Este é un proceso que xa comenzamos o 1 de xaneiro. Estamos a mediados do mes de agosto e aínda non chegamos ao 70%. Por tanto, o que hai é un problema de escasez de vacinas, non de capacidade de administrar esas vacinas por o Servicio de Saúde Público de Galicia. Non é explicable, nós padecemos as consecuencias desde o punto de vista económico, é dicir, todas as restriccións que aínda estamos a ter en sectores como a da hostelería, porque aínda non é generalizado ou non chegamos aos niveis que debíamos acadar de vacinación, débese a estas decisións inexplicables desde un punto de vista lóxico e racional da Axencia Europea do Medicamento, donde entran máis componentes de índole política que estrictamente criterios científicos ou farmacéuticos. Bueno, Pedro Mouriño, ademais do cónsul honorario, é tamén director da empresa Iberatlantic, que é quen se encargaría, non, de xestionar en España esa vacina Sputnik, coa intención, en principio, esa é a intención cando menos, que se fabrique na provincia de Pontevedra, no concello non só para España, como xa estábamos a falar, o ámbito de comercialización é toda Europa. Claro, para distribuíla despois podela producir aquí, ¿no? mas despois podela vender en Francia, en Alemania, en calquera dos 27 países da Unión Europea. No momento en que teñas a autorización EMA, é susceptible de ser comercializada en calquer país da Unión Europea. Por tanto, sería algo moi importante en termos económicos. Estamos a falar de un contrato, sin duda alguna, o contrato entre cooperación ruso-española máis importante da historia. E por que crees que Galicia é o lugar idóneo para producir esta vacina? Ben, porque en Galicia temos unha empresa biotecnolóxica que, bueno, xa dixen antes que por razóns de confidencialidade non podo explícitamente dar o nome, pero está no subconsciente de moitos dos nosos televidentes, que é a única empresa española que ten aprobada o proceso de produción industrial íntegro para a produción de vacinas humanas en España. É dicir, se queremos producir unha vacina de maneira íntegra,
producindo o antíxeno, facendo a formulación e o envasado desa vacina, a única empresa autorizada en toda España está ubicada na provincia de Pontevedra, moi perto da cidade de Vigo. Por tanto, é unha empresa singular, realmente un diamante en bruto da economía dos grupos empresariais galegos. Igual que no norte temos Inditex, que xa é sobradamente coñecido, pois agora temos tamén un grupo biotecnolóxico no sur da Galicia que vainos a dar moitas boas novas, o emprego, a capacidade de xerar contratos, a innovación, a moitos eidos do ámbito empresarial. E, por tanto, é para ter en conta. Dicía Inditex, por certo, é o meirande investidor español que temos en Rusia, se non me equivoco, Moi ben. e ademais en proceso aínda de expansión, non? Bueno, Rusia é o millor mercado fora de España a nivel internacional de todo o grupo Inditex. O grupo Inditex está presente desde xa hai moitos anos en Rusia, ten máis de 500 ubicacións, tendas, e ten ao redor de 10.000 empregados. Xa sabedes que en estos momentos todo o sector do retail, da distribución textil, por todos as novas tendencias do consumo, como é online e demais, está a pechar, digamos, espacios físicos, tendas, pero en cambio o canal online tamén está en plena expansión. Dende logo, a marca Zara e as marcas do grupo Inditex en Rusia son empresas líderes, e son os líderes do investimento español en Rusia, xa digo, con cifras récord de máis de 500 tendas e máis de 10.000 postos de traballo. Imagínate xa o que sería unha empresa en España que tivera 10.000 postos de traballo. Pois solamente esos postos de traballo son os que ten Inditex dentro da Federación de Rusia. Aí estamos vendo eses vínculos, non? Eses vínculos, esa relación que decía ao comezo, que hai máis vínculos dos que pensamos entre Galicia e Rusia. Non sei se agora coa creación deste consulado honorario se van incentivar ou fomentar novas vías de negocio, impulsar novos proxectos económicos que favorezan a ambos territorios? Pois ese é un dos obxectivos. Obviamente, encomendóuseme facer esa laboura de potenciar as relacións económicas, sociais, educativas, en todos os eidos entre Rusia. Eu dixen na meu discurso de presentación en Vigo que quería convertir Galicia na comunidade autónoma española máis rusófila. Dende logo, eu cando me fixo un obxectivo, tendo sempre a cumprilo. Quero que en todos os eidos teñamos unha eclosión en positivo destas relacións, potenciar non só no eido económico, sino en todos os eidos a relación de Galicia con Rusia. Outro sector que tamén ten moita potencialidade, non esa relación entre Galicia e Rusia é o turismo, e máis aínda neste ano 21, tamén no 22, neste Xacobeo bianual. Que peso ten o Xacobeo en Rusia? Que expectativas hai entre os turistas rusos de achegarse, por exemplo, a facer o camiño a Santiago? Pois Rusia, en primeiro lugar, é un dos países que máis emisión de turistas ten a nivel mundial. É un claro emisor de turistas. Primeiro, por o tamaño. Son casi 150 millóns de habitantes, pero despois, por as condicións climatolóxicas, é algo que gosta moito aos rusos en xeral de tentar viaxar fora a outros lugares, especialmente cando teñen millores condicións meteorolóxicas, como é o caso de España. Por tanto, a España xa é un gran receptor de turismo ruso. Está a recibir do orden de 1,5 millón de turistas rusos, que, por certo, son os millores considerados por o sector turístico, por dúas razóns. Primeiro, porque son os que máis gastan, é dicir, son os que máis gasto per cápita teñen, máis do dobre que o resto dos turistas. En segundo lugar, por as estancias medias. Tamén son o dobre, como é un viaxe máis longo desde Rusia para vir a España, aproximadamente dunhas 4 horas e media, 5, entre as dúas principais cidades rusas, San Petersburgo e Moscú, con Madrid, por exemplo, ou con Barcelona, pois a estancia media é máis do dobre que a do resto dos turistas. Pero, por o momento, a Galicia chegan de maneira moi escasa. Ben é certo que nos últimos anos os datos do Cabildo de Santiago, especialmente, que é o lugar que recibe máis turismo internacional en Galicia, están a recoller un incremento sustancial destos turismo ruso, pero por ahora as cifras son máis ben modestas. O presidente Núñez Feijóo encomendounos, o embaixador
e a nós a posibilidade, cooperando coa Asociación de Amigos do Camiño de Santiago en Rusia, que hai unha asociación constituída, presidida por Vicente Caseiro, un español afincado en San Petersburgo, para facer 2 actos nas cidades de San Petersburgo e de Moscú para a instalación dunhos mojós do Camiño de Santiago, para que a xente empece a coñecer moito máis o Camiño de Santiago en Rusia e, por tanto, divulgar toda a potencialidade como ruta cultural, non só relixiosa, e, por tanto, esperamos que esa laboura que se vai a facer nos próximos meses empece a dar frutos e que academos un número importante de aquí a uns anos de rusos que vayan a vir, algúns por motivacións religiosas, os rusos non son católicos, pero sí que hai un sentimento moi fondo cristián, ortodoxos, e, por outra parte, son amantes da gastronomía, amantes do senderismo e amantes tamén do paisaxe e da naturaleza tan fermosa que temos aquí en Galicia, especialmente no Camiño de Santiago. Por tanto, eu auguro un crecemento nos próximos anos importantes de turistas rusos. Claro, estamos falando de 2 hitos que se van a instalar nas 2 principais cidades de Rusia, toda unha oportunidade neste caso, Pues mira, para visibilizar, cando menos, o Xacobeo en aquel país, Moscú, non? vou a lembrar aos televidentes, por si non o saben, é unha cidade de casi 15 millóns de habitantes, Claro, que é unha cidade, para que nos demos conta, é unhas 3 veces a Comunidade de Madrid, non a cidade de Madrid, Sí, que sería bastantes veces máis. E a mesmo San Petersburgo tamén, a área metropolitana de San Petersburgo está por riba dos 6-7 millóns de habitantes, é dicir, son 2 cidades cunha dimensión sin parangón en Europa, solo poden ser algo paralelo ou París ou Londres, e, por tanto, é realmente moi importante e danos unha potencialidade. O Camiño é a cousa máis universal que temos os galegos, e temos que conquerir que en no punto máis lonxano, Rusia, que é ademais o país con máis dimensión do mundo, é 37 veces España en territorio, que non só este presente na parte europea, sino que cheguemos aí ás costas de Vladivostok, que é a cidade máis o leste de Rusia, aí mesmo perto de Xapón, e que tamén aí coñezan o Camiño de Santiago e que tamén queira vir xente desde Vladivostok a Santiago de Compostela e a Galicia. Por certo, agora que falas de Vladivostok, tes un empeño, non, en irmanar esa cidade coa cidade de Vigo, seríamos, digamos, os 2 extremos, non, de Euroasia, ni máis ni menos, non? O empeño, se me permites, non é meu. O único que fixen foi coller a idea que tivo o embaixador ruso, o actual embaixador ruso en España, que se chama Yuri Korchagin, que hai aproximadamente 4 ou 5 anos ditou unha conferencia no prestixioso Clube Faro da cidade de Vigo, do xornal El Faro de Vigo, Sí. e el dou a idea, a conferencia chamouse de Vladivostok a Vigo, do oeste de Euroasia, desta rexión que configura entre Rusia e Europa. É algo realmente fermoso, a idea de hermanamento entre os povos, desa amizade entre os povos, en este caso unindo, hermanando, facendo unha cooperación entre a cidade máis importante do Pacífico, a cidade de Vladivostok, moi perto xa de Xapón, e a cidade de Vigo, que é a cidade española máis importante, en este caso, no Atlántico. E parécenos, estamos en ese empeño, agora o que precisamos é que o alcalde de Vigo, o señor Caballero, e a Corporación Municipal de Vigo, que é quen ten que tratar estes temas, tamén acolla con entusiasmo esta iniciativa e que no faga os trámites, porque temos a certeza que Vladivostok vai a poñer toda da súa parte para facer este hermanamento. Pois de seguro que así xa decíamos agora, o turismo é unha desas oportunidades que se presentan tamén para esa cordialidade entre Rusia e Galicia. Nos he contado, imos seguir pois falando de turismo, porque marchamos de ruta por aquí por Sanxenxo, imos ir por unha zona xa verán moi bonita, que ademais ten un banco deses bancos que proliferan agora tanto pola nosa costa, que inclúe ademais unha mensaxe moi bonita. Eu vou quedar aquí con Pedro, que lle agradezo enormemente que se achegase hoxe ata o verán, e brindando con outra das grandes potencias que temos aquí en Galicia, que por certo xa está presente en xeral os nosos viños, os nosos ríos
Rías Baixas, o albariño, en concreto tamén Martín Kodax, constame que está presente no mercado ruso. Pois brindamos precisamente con Martín Kodax, se che parece, pois por esa Como irmandade non, entre como Galicia e Rusia. A oferta turística do Concello de Sanxenxo vai moito máis alá de tomar o sol e de ir á praia. Por exemplo, hoxe poñemos as zapatillas para facer o Sendeiro Azul, un sendeiro que percorre dende a praia de Major ata a praia de Montalvo. Vai nos explicar todo Romina Fernández, a coordinadora de turismo deste concello. Pues hoy estamos visitando el Sendero Azul Montalvo Major. Es uno de los 6 senderos azules que tiene habilitados el Concello de Sanxenxo y certificados por ADEAC. Vale, significa que todos los senderos van por playas o transcurren por playas de bandera azul. Este de Montalvo Major pues tiene más o menos unos 6 kilómetros de recorrido en llano. Es un sendero muy fácil, de dificultad media y muy bonito, que discurre por las playas de Montalvo, por la playa de Bascuas, Pragueira, que es esta que tenemos aquí, y llega hasta la playa de Major, ida y vuelta. Además del Sendero Azul certificado por ADEAC, también pasa la ruta del Padre Sarmiento, que como sabéis, pues, más o menos por la zona de Sanxenxo son 14 kilómetros. Es una ruta muy bonita que viene pues desde Pontevedra hasta Santiago de Compostela, y que es una variante del camino portugués, pero la característica que tiene es que va por la costa y que va por las rías de Pontevedra y la ría de Arousa. Continuamos o camiño, Romina. Perfecto, encantada, venga. Sanxenxo, si bien es conocido, sobre todo por sus playas, sus arenales, su temporada alta, sí que es verdad que es una tierra, como toda Galicia, ¿no? que tiene muchas leyendas y muchas tradiciones, es decir, forma parte de nuestra cultura, ¿no? Por ejemplo, en la zona de Fosos, pues los vecinos cuentan que hay un túnel subterráneo que va desde Punta Fasilda hasta la isla de Ons, y aquí también cerquita, también en la playa de ahí al lado, cuentan pues que están los restos de un galeón, que hace muchísimos años tuvo un accidente ahí y enterraba pues los restos de los cañones más antiguos de España fabricados en nuestro país. Este banco en concreto se puso pues por un vecino, tiene una historia muy bonita detrás. Este Gracias por la Vida que vemos por la parte posterior del banco se debe a que hace unos años, en el año 2014 creo, un vecino de la zona estuvo a punto de morir ahogado en esta playa maravillosa, y fue otro vecino el que lo rescató. Entonces la persona que se salvó, en agradecimiento, le quiso dar una sorpresa y colocó este banco pues para recordar siempre ese momento. Despois de facer este Sendeiro Azul unhas 2 horas aproximadamente, que mellor que darse un baño nesta praia de Pragueira. Imos aló. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax e Concello de Sanxenxo. Aquí seguimos no Verán Verán, imos xa coa nosa axenda e comezamos polo Barbanza e as súas paisaxes sonoras. Cada un dos concellos da Mancomunidade Barbanza Arousa acolle unha das citas musicais deste evento. Heredeiros da Cruz o día 27 en Boiro, Mercedes Peón o 28 na Pobra do Caramiñal, estas que ven Tanxugueiras tamén o 28, pero en Rianxo, e remata Bayuca o 29 en Ribeira. Paisaxes sonoras ten a intención de poñer en valor a riqueza da contorna, buscando a asociación de cultura, identidade e patrimonio como refuxio do noso acervo. Atención Telemiño, que marchamos de festival ao Carballiño. En Compostela. O
festival Ouren Rock Sound regresa coa súa segunda edición en formato reducido. No cartel, artistas do talle de Iván Ferreiro, M-Clan ou Indomable. Tamén estes que ven daqui da Ría. O evento volve a adaptarse este ano á situación sanitaria cunha dimensión máis pequena, pero iso sí, mantendo toda a súa esencia. Vai ter lugar do 27 ao 29 deste mes de agosto na Insua dos Poetas, no concello do Carballiño. Centros sociais e facultades que son epicentro dun combate que non sai... Pero non só de música vive o verán, hoxe tamén marchamos de exposición, en concreto o concello de Cambados. Na praza de Fefiñáns, desta vez, é o escultor Pepe Galán o que expón unha parte da súa obra Mayday nese emblemático espazo. Unha exposición que é un berro de socorro sobre o mar e o territorio, fomentando a ecoloxía. O escultor coida o mínimo detalle do aspecto da súa obra, tanto as formas como os materiais de feito teñen un significado. A mostra poderase visitar ata mediados de setembro. E dunha exposición a outra marchamos ata o Museo do Mar de Marín, que recolle auténticos tesouros. Estes días, ademais, acolle unha mostra de billetes con motivos mariñeiros que chegan dende diferentes partes de todo o planeta. Sumerxímonos na exposición Un mar de billetes que se pode ver aquí no Museo do Mar no concello de Marín. Un veciño desta localidade, concretamente Luís Santos, un capitán da Marina Mercante xa xubilado, foi recopilando e coleccionando billetes ao longo da súa vida laboral polos países onde fixo escala. A día de hoxe, eses billetes podense ver aquí. Estes billetes como son de todas partes do mundo, pero teñen unha característica, que estes billetes son con representación cousas de mar. Si te fijades, pois teñen barcos de pesca, mariñeiros, peixes. Este señor, aparte de eso, é socio daqui do museo, porque dixo, un día, por que non facemos unha exposición de billetes, que eu teño unha amplia gama de billetes de todas partes do mundo. Como che digo, pois hai de Jamaica, hai billetes españoles, hai billetes que son da Marina, relacionados coa Marina, todos teñen características de mar. Pois temos que son de 1938 ou 1939, son cupóns de racionamiento, 100 gramos de lentejas, 100 gramos ou tal de garbanzos, 150 gramos de arroz, por dúas cabezas de allo. Entonces esos son billetes de racionamiento, según antiguamente, que se repartíanse entre a xente. Entonces ti con ese cupón pois chegabas a un punto en concreto, poñías a cola e dicías, bueno, te chegabas ali, tiñas o que querías, que o pedías, entonces chegabas ali e che daban o que estaba marcado nese cupón. Neste Museo do Mar no concello de Marín non só podemos ver esta exposición, o mar de billetes, senón tamén outras moitas cousas para todas as edades, como, por exemplo, carpintería de Ribeira. No 2017, pois eu, cando me jubilei, eu son coleccionista, entonces, claro, para facer unhas cousiñas dixen, bueno, pois fun a unha asociación que lle chaman o Aveiro para facer cousiñas, non? Para reparar, para pintar. Entonces, claro, dixéronme, fai unha exposición do Cotés. E fixemos no multiusos da plaza, daqui de Marín, unha exposición coas cousas que eu teño de mar. Gustoulle a xente e dixéronme, por que non se fai un museo? Entonces, o que fixen foi reunir a compañeiros, que tamén son jubilados do mar, como mulleres tamén igual, e empezou este proxecto de facer un museo. Durante o verán podense facer moitas cousas e unha delas é visitar lugares culturais como este, o Museo do Mar de Marín, que está aberto a todo o público e sempre con cousas tan excepcionais relacionadas co mar como estas.
miña nai nosa Galicia, miña terra das saudades, miña nai nosa Galicia. Pois nada, aquí continuamos no Verán Verán en Canal Rías Baixas e tamén xa saben en Televigo, Telemiño, Canle, Ribeira Sacra e a Televisión de Ferrol. Falamos agora da nosa lingua e en concreto de iniciativas a prol do seu impulso e da súa normalización. Para iso recibimos aquí en Sanxenxo o presidente da Mesa pola Normalización Lingüística, Marcos Maceira. Que tal? Moi boas. Moi boas. Bueno, un ano intenso para a Mesa pola Normalización Lingüística. Falo desa iniciativa Xabarín. Contanos antes de nada en que consiste esa iniciativa. É algo moi simples, que a rapazada, que toda a mocidade poida disfrutar de contidos audiovisuais en galego nas súas casas, non? Nas súas pantallas de televisión. É algo que agora mesmo non se pode facer porque a única canle que emite é a TVG, con problemas, ou que tiña ata agora problemas coa aplicación, parece que o van solventar, máis que se imos a todas as canles estatais, vemos como a ausencia do galego é completa, non? Desde canles como Boeing, Disney, Clan, etc. Mesmo canles públicas como Televisión Española pasan do galego directamente, non? Sendo os galegos tamén pagadores desas canles. O sea, que un pouco a idea desta iniciativa Xabarín é que tamén en Galicia se poida ver contidos, neste caso para a rapazada, que sexan no noso idioma, non? Sí, que a mocidade galega e a rapazada galega poida acceder a series, debuxos animados, todo tipo de contidos audiovisuais na súa lingua. Pode facelo tanto a través da televisión tradicional como de novas plataformas digitais como Netflix, HBO, etc. etc. Algo que, por certo, está disponible, sí que está disponible para outras linguas, mas non está para o galego. É fácil que unha persoa hoxe entre Netflix e poida ver unha serie directamente en coreano. Ben, en galego, hoxe non é posible, ou en algúns casos, é posible só naquelas producións que foron inicialmente feitas en galego, non? Mais é unha cantidade moi limitada. Non sei agora mesmo a cantidade que ten Netflix, pero deben ser 2 ou 3 filmes moi pequena todo o catálogo do conxunto catálogo, non? Digo, Netflix, como podo dicir, Movistar, HBO, etc. etc. Esta iniciativa tamén inclúe esa proposta, non tanto para Netflix como para HBO como para Movistar, para que os galegos tamén poidamos acceder a esas series, moitas delas tan famosas e que dan a volta ao mundo, tamén no noso idioma, non? É que é algo curioso. Nós inicialmente na iniciativa Xabarín partimos de pedirlle a TVG algo que o Parlamento Galego finalmente aprobou por unanimidade, que fixese algunhas mudanzas, entre elas a aplicación para Xabarín, que xa conta con ela, que xa anunciou que vai facer unha serie de mudanzas para que podamos vela tamén nas nosas televisións, nas nosas casas, pois a través dos diferentes dispositivos que hai para iso, non? Mais non pensamos que non é só cuestión da televisión pública galega, senón que hai hoxe moitas plataformas de televisión que emiten e chega directamente ás nosas casas. Non ten sentido que o galego estea vetado a súa presenza aí cando hai posibilidade de lexendado de todos os filmes e series que vota calquera. Por exemplo, en Movistar, calquera pode ver unha serie como Xogo de Tronos lexendada ao euskera ou lexendada ao catalán. Non é posible no caso galego. Ou é moi chamativo que Televisión Española, sendo unha canle pública, non emita máis que 39 minutos diarios en galego, non? Fronte a 120 horas diarias en castelán. Esa diferencia, iso que contamos nós para unha canle como Televisión Española. É algo que é inasumible do punto de vista lingüístico, mas tamén é inasumible do punto de vista como sociedade, non? Se nós, para unha canle pública, só somos 39 minutos sobre 120, iso é exactamente o que valemos os galegos para a Televisión Española, 39 minutos para 120 horas. Técnicamente, ademais, é posible
tanto lexendar como dobrar moitos programas. Hai opcións noutras linguas tamén, non? E a nos esa opción négasenos, claro. Porque esta iniciativa, Xabarín, agora que falas da Televisión Pública Española, pídelle tamén, non, o Goberno Central que tome medidas no caso da canle infantil, non, de Televisión Española, de Clan, e que ofreza tamén a posibilidade de ver eses contidos tamén en galego ou, cando menos, con subtítulos en galego. Claro, bueno, hai que dicir que non, agora mesmo, xa non só fai a Mesa pola Normalización Lingüística, que xa fixo desde o comezo, sino tamén o propio Parlamento Galego, porque isto ia incluído na iniciativa Xabarín, que foi aprobada por unanimidade no Parlamento, non? Por tanto, temos inicialmente xa o apoio das tres forzas políticas con representación parlamentar e esperemos, bueno, nós xa nos diriximos en tres ocasións ao director, bueno, a anterior directora e o actual director de Televisión Española, e só recibimos o silencio por resposta, non hai ningún tipo de comunicación con Televisión Española, algo que non se comprende cando a Mesa pola Normalización Lingüística é a principal entidade cultural de Galiza, como entidade social, cando menos, en número de socios, e ademais ten xa o apoio, e fixo unha campaña importante alrededor disto, conta con moitos apoios de moitas sinaturas de moitas persoas e do propio Parlamento Galego, non? Parece que o noso diñeiro, que nós tamén poñemos para a Televisión Española, porque lembrar como a canle pública, o diñeiro dos galegos e galegas non vale para a Televisión Española. Claro, como galegos e galegas pagamos os dereitos de emisión de moitos dos produtos que emite a Televisión Española, non? Na canle infantil tamén, pero como galegos e galegas, os nosos nenos e nenas non poden ver os seus dibuxos animados preferidos en galego. Isto é unha xustiza que ten solución, e unha solución fácil, barata e rápida, se a Televisión Española quixer, claro. Bueno, xa coñecemos o desenlace, esa aprobación por unanimidade no Parlamento de Galicia, pero detrás diso houve unha campaña de recollida de sinaturas por moitísimas vilas e cidades de Galicia. Como foi todo ese proceso que impulsou a Mesa, recollendo aí vila a vila tantas sinaturas, ata creo que 33.000, se non me equivoco, non? Efectivamente, bueno, foi unha campaña intensa, que a nos sorprendeu tamén, porque nós inicialmente contábamos con facer unha campaña importante, mas non esperábamos toda esa receptividade social que houve, non só por parte mesmo os socios da Mesa, que sendo moitos, evidentemente non chegan esa cantidade, non? Mais, sobre todo, de establecementos comerciais, de establecementos de restauración, bueno, houve moita implicación social, que máis nos desbordou inicialmente a demanda que tiñamos de pregos de sinaturas, de material para difundir, de persoas que se ofreceron voluntarias para traballaren a favor disto, e, bueno, a receptividade social foi, evidentemente non a esperábamos xa, sobrepasou moito as nosas expectativas, e o resultado final tamén sobrepasou as nosas expectativas, co cal isto é unha demanda social que xa se pode dicir que é prácticamente unánime en Galiza, non só porque digamos nós, senón por a cantidad de sinaturas recollidas no tempo legal establecido, e tamén polo propio apoio parlamentar que tivo, non? Por tanto, é lóxico, primeiro, o Parlamento Galego xa atendeu a isto, a Televisión Galega vai dar pasos no sentido que se reclamaba, mas tamén o deben facer bueno, o Goberno Central e a propia Televisión Española. E o Goberno Central no que respecta a Lei de Comunicación Audiovisual, que se vai aprobar en breve, e onde se debe contemplar tamén, igual que obrigatorio para castelán, unha serie de emisións nesta lingua, debe ser tamén, o galego como lingua oficial de Galiza, debe contar tamén cun mínimo de emisións, refíreme a estas plataformas digitais, non? Como Netflix, Movistar, etc., que teñen obrigatoriedade de emitir en castelán, tamén deben ter que emitir en galego a parte que corresponda. Bueno, como dicías, rematou esta iniciativa Xabarín no Parlamento Galego e, como comentabas, aprobada co apoio dos tres grupos con representación nestes momentos, non? Sí, nós estamos moi agradecidos aos grupos, houve que, evidentemente, dialogar moito tamén para conseguilo, e penso que hai que resaltar tamén que é o primeiro acordo alrededor da lingua que se produce desde o ano 2004, non? Que se aproba daquela, por unanimidade tamén, o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega. Nos que esperamos, evidentemente, que se produzan tamén moitos máis acordos alrededor da lingua. Non sabemos se será posible ou non. Pola nosa parte, non imos deixar de traballar en que iso sexa posible e podamos recuperar tamén, entre todos e todas, a lingua do país, porque tamén é unha necesidade social. Se queremos mellorar como sociedade, isto non pode deixar de lado nunca a lingua, como non o fai ningún país avanzado. Supoño que para vos todo un éxito, non? Que vos dá folgos aí para seguir organizando e impulsando novas iniciativas, como foi o caso desta iniciativa Xabarín, non? Precisamente agora por iso lanzamos a segunda parte desta iniciativa Xabarín, coa idea de conseguir, xa que na parte galega imos avanzar probablemente moito a partir dos meses de setembro e outubro, poder conseguilo tamén na parte que corresponde ao Estado, e que o Estado nos teña en conta tamén, e as televisións públicas, que
que existimos, os galegos e galegas existimos, temos lingua propia e temos dereito non só a falala, sino tamén a recibila, e a recibila por todos os medios, incluído o audiovisual, onde o galego non pode ficar excluído, e máis cando somos tamén unha potencia audiovisual, e iso ten que ter reflexo nas diferentes producións que haxa e no propio acceso aos contidos audiovisuais. Bueno, máis alá desta iniciativa hai outros proxectos nos que tamén a Mesa estivo a traballar nos últimos tempos, nos últimos anos. Unha delas, por exemplo, é a Liña do Galego, falamos delas, se che parece, unha iniciativa que tamén xa ten o seu percorrido e que tamén vos funciona moi ben na Mesa, non? Si, claro, hoxe pode chamar a atención que se chama así mesmo, Liña do Galego, porque, bueno, o uso do teléfono hoxe é moi diferente do que era cando naceu esta iniciativa. Mas o que se trata é de que todo o mundo conte cun lugar onde poder chamar, onde poder dirixirse, onde poder comentar casos que existen, por desgraza, que son de vulneración de dereitos lingüísticos. Nos contamos con unha aplicación móvil, isto todo foi evoluindo, existe unha aplicación móvil onde calquera pode descargar e empregar para denunciar casos de vulneración de dereitos lingüísticos, ou mesmo tamén para dar parabéns a aqueles establecementos de calquera tipo que empregan a lingua galega e que garanten o exercicio destes dereitos lingüísticos. Non? Ten esas dúas partes. Por desgraza, sigue sendo necesario defender o dereito ao uso do galego. Non pode ser que en pleno século XXI o galego continúe a ser unha lingua excluída da maior parte dos espazos de uso. Non? E para iso temos a Liña do Galego para denunciarlo e para corrixilo tamén. Como ademais, ainda hai pouco, acaba de comentar a propia Valedora do Pobo no Parlamento Galego en referencia a 77 casos, penso que eran, que foron tramitados grazas precisamente a esta Liña do Galego, non? E tramitados e solucionados grazas á Liña do Galego. Por lo tanto, temos esa función que, por desgraza, tamén só levamos nós agora mesmo, non hai ningunha outra vía de queixa ou de solución de vulneración de dereitos lingüísticos, digamos, organizada, máis que a que ten a Mesa para a Normalización Lingüística e que se sostén fundamentalmente con algún apoio institucional, máis fundamentalmente con os socios e socias da Mesa para a Normalización Lingüística. Aí podemos, por exemplo, moitas veces dar aviso de toponimia deturpada, non? Que xa é un clásico da Liña do Galego, non? Sí, claro, cando se deturpa a toponimia, o que se pretende facer é borrar a memoria tamén dun espazo, dun lugar, non? Aquí estamos en Sanxenxo, precisamente, con un lugar destacado tamén. En canto a toponimia, non ten moito que dicir. A orientación da toponimia. Cando se deturpa, claro, a toponimia é o nome que unha comunidade lle dá a un espazo determinado, polos motivos que sexan, non imos entrar niso. Cando se pretende borrar esa toponimia, pretende borrar a esa comunidade que habita ese territorio, e facer como que todo o anterior non existiu. Iso que acontece coa deturpación da toponimia galega, que por desgraza sigue sendo demasiado frecuente, mesmo por organismos públicos, aínda que a única toponimia oficial e legal e lexítima é a toponimia galega, tal como di a propia legislación. Outra iniciativa máis a que tamén impulsa a Mesa, abertos ao galego. En que consiste este proxecto? Un proxecto que naceu hai tempo, inicialmente para certificar o uso do galego por establecementos comerciais e por empresas, especialmente por empresas, e que hoxe tamén de un pequeno paso foi evoluindo tamén co tempo, e hoxe conta tamén cunha aplicación móvil que calquera pode descargar na súa casa, que funcionaría por establecer algún tipo de comparación, sin ser exactamente así, como unha especie de TripAdvisor do uso do galego. Calquera pode identificar establecementos comerciais ou empresas de calquera tipo que traballan en galego a través da xeolocalización destes lugares e valorar coa idea de animar a esos establecementos tamén a continuarlo facendo. Especialmente para apoiar aquel sector do empresariado que cada vez é máis, que está comprometido co seu país e tamén co desenvolvemento económico, social e humano do seu país, e que mostra iso empregando a lingua galega. Nos o que queremos é animalos e que vexan que iso ten apoio social. Moitas veces nos sentimos, tamén nos decatamos, de que o empresariado que emprega o galego tendo moitas dificultades para facelo, mesmo algunhas de tipo legal, tamén o fai moitas veces en solitario, sen ningún tipo de apoio público. Nos queremos que noten ese apoio, ese alento,
por parte da sociedade, impulsando accións como esta de Abertos ao Galego. Non? En todo caso, nos recomendamos sempre o consumo responsável e o consumo responsável tamén con a nosa lingua. E, por tanto, que a xente priorice a hora de consumir aquelas empresas e aqueles establecementos que usan o galego e, por tanto, tamén crean emprego en Galiza e axudan ao desenvolvemento social e económico de Galiza. Non? É así de simple, só con animar a xente a descargar as dúas aplicacións, tanto da liña como da Abertos, calquera pode ver aí en que consiste e empregalo. Non? Bueno, xa comentabas ti, non? Que hai máis establecementos, máis empresas, máis negocios que se animan a facer a súa comunicación en galego, quizáis como tamén un elemento que os diferencia, como un elemento que os sirve para posicionarse tamén no mercado, non? Sí, é unha marca de calidade, e unha marca que define moi ben, o emprego galego define moi ben o que pretende unha empresa, un establecemento comercial ou o que sexa, que emprega o galego, non? É indicativo de precisamente esa identificación co que fai, coa súa propia actividade e coa sociedade na que está inserido. Basta ver, por exemplo, o Índice de Desenvolvemento Humano das Nacións Unidas para ver que os países máis desenvolvidos do mundo todos teñen a súa lingua como lingua oficial, e ni siquiera, en moitos casos, son linguas moi das chamadas maioritarias no mundo. Non? No caso de Noruega, ainda que sorprenda, a lingua habitual en Noruega, que utilizan as empresas en Noruega, co que se comunica a súa clientela, é o noruegués. Suecia, bueno, non só fan en Noruega, aquí hai exemplo de casos como IKEA, a que tamén lle temos que chamar a atención polo uso do galego, non? IKEA emprega o sueco mesmo para anunciar, bueno, isto é normal, e é normal que o empresariado galego tamén o faga desde aquí, porque indica que se valora a si mesmo, que valora o seu país e que valora a súa actividade. Ninguén vende un produto se non é capaz de valorar o seu produto. Non? É moi difícil venderlle a alguén algo que ti mesmo estás despreciando. E a lingua vai incluída tamén nesa maneira de apreciar o que faz. E como sociedade, claro, desenvolvendo isto, pois tamén somos todos, contribuimos ao noso desenvolvemento noutros ámbitos. Bueno, pois quedamos con esas iniciativas, as iniciativas que ven desenvolvendo dende aí xa moitos anos a Mesa pola Normalización Lingüística. Nos de contado, marchamos ata Ourobe, en concreto ata o Náutico de San Vicente, imos asistir a un deses concertos sorpresas que andan a organizar este verán, acompañados de moi boa gastronomía. Quedanos, Marcos, brindar, xa sabes que é unha tradición aquí no verán, brindar con Martín Codas, se che parece, pois pola nosa lingua. Pois xa estamos, Dani, no interior do Náutico de San Vicente do Mar, aquí no Concello do Grove, e durante todo o verán pasan grupos que son sorpresa, porque así o decide a organización. E nos hoxe vimos a comprobar que a mistura entre tomarse algo, gastronomía e música en directo funciona moi, pero que moi ben. Este é o segundo ano que seguimos con un patrón de concertos, programación oculta, concertos sorpresa, non? A idea era rebaixar a afluencia de determinados concertos con artistas de alta capacidade de convocatoria, tamén aproveitar a oportunidade que nos daba este patrón tamén para levar un pouco a asistencia naqueles artistas emerxentes. Está a puntiño de dar comezo ao concerto. Estades preparados? Pero de quen? Ah, é unha sorpresa. Por eso non estamos preparados. Porque hai que vir ao Náutico a ver o concerto, pero algo este verano vai así, de incógnito total. Sí que estamos preparados. Non tenes ningunha idea de quen pode ser? Comentáronos algo de que podía ser un par de grupos e tal, pero bueno, non vamos a que vaya a ver todo o mundo, non vamos a dicilo. Non escoitachedes nada por aí? Algo sempre se escoita, pero bueno, certeza ningunha, que é o bonito de vir aquí tamén. É unha sorpresa. A esperar a ver quen actúa hoxe. Imos ter unha banda que se chama Amsterdamers, que é unha banda emerxente que xa tocou aquí o ano pasado e hai 4 ou 5 anos. Pues tocamos así como un estilo bastante pop rock. La mayoría de las canciones son en inglés, algunas en castellano, nos estamos internando también, y un poco la trayectoria del grupo, todos íbamos al mismo colegio, al Colegio Virgen de Europa en Madrid, y de ahí nos conocemos. Increíble, a nosotros nos encanta y vendremos cada vez que nos llamen, porque estamos enamorados de la tierra. Sí. Somos los Amsterdamers, un saúdo para o verán.
El plan es guay porque un día viene Leiva y otro día viene Amsterdamers y que es un grupo no tan grande, pero que igualmente pues la gente lo respeta y tal, pero es un sitio así como muy guay para esto. Yo creo que el náutico está fenomenal porque mezcla muy bien el aire libre con... También está cubierto, pero está todo bastante aireado. Yo creo que con el COVID son muy rigurosos. Con tus amigos, disfrutar de buena música, buen ambiente, temperatura. Buenas, Ramón, ti que dis? Que nos toca nos, non? Bailamos un pouquiño, cantamos un pouco e tomamos algo tamén, claro que sí. E Dani, dicir que quedamos con Amsterdamers e que vir aquí o náutico a San Vicente do Marrogrove é garantía de éxito durante todo este verán. Quedamos iso, co grupo madrileño Amsterdamers. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo. Aquí estamos de volta no Verán, Verán e chega por fin a sección máis lambona do programa, o Saborea o Salnés. Hoxe marchamos ata o Concello de Meaño, onde os asados son todo un clásico. Esta é a proposta desta semana do Obradoiro da Hostalería do Salnés. Pois hoxe nos vamos a desplazar a Meaño e, bueno, pois é moi típico os asados, e dentro dos asados é o churrasquiño e nos vamos a presentar, temos un asado, lle botamos distintas salsas e vamos a presentar dentro dunha arepa. A verdade que está riquísimo, acompañámoslo tamén con un alioli. Seguro. Pois nós vamos a facer un season de beach para acompañar o teu plato. Que che parece? Un seso? Xa sabía eu. Mi maravilla. Season de beach. Que maravilla. Season na playa. Pues a verdad que vai pegar con estas arepas, pero bueno, de maravilla. Veña, pois vamos alá. Para nosas arepas, entonces, o que llevamos a introducir no medio é costilla de cerdo que temos asada, e a hora de asar lle botamos os ingredientes, botamos un pouquiño de salsa de ostra, botamos un pouquiño de salsa de soja, de salsa perris, sal, pementa, e cociñamos a moi baixa temperatura. E unha vez que estaba cociñado, que está moi terno, o que fixemos foi mechada, desmenuzada, que é tal e como temos aquí presentado. E logo, as nosas arepas, simplemente fariña de maíz, que, bueno, se coñece en este caso en Venezuela como harina pan, de acordo? E o que se vai facendo é botando un pouquiño de agua templada, que escaldamos a fariña hasta formar a masa, que é tal e como a temos aquí. Isto vamos a marcar a plancha e logo simplemente rellenar e servir, que vamos a acompañar cun alioli e con uns brotes. Bueno, aquí temos a nosa arepa, o que lle vamos a dar é forma, tal e como está traballando aquí Iraima. Botamos un poquinho de aceite. E xa para a plancha. E deixámola por simplemente aproximadamente como 10 minutiños que se faga tanto por un lado como por outro. Ahora rematado, como vedes aquí xa as nosas arepas xa están doradiñas, vale? Vamos a proceder a rellenalas. E aquí temos a nosa proposta para Meaño. Bueno, Pili, despois de rematar estas arepas con esta carriña dentro que ten unha pinta, bueno, está moi rico, que cóctel combinaría moi ben? Que elaboraría de vos? Pois non sei se vai combinar ben, espero que sí, pero vamos a elaborar o season de beach. Xa te digo que iso ten un bocado, pero vamos, está chamándome. Vamos entonces a elaborar este cóctel. Vamos a por enfriar o vaso tamén, si queres. Empezamos xa con todos os ingredientes. Vamos a refrescar o vaso para que se nos colla a temperatura, senón con este calor. Cuando dicen party, yo digo voy, porque la fiesta soy yo. Vamos a elaborar e vamos a por as mismas partes de vodka que de licor de melocotón.
e o doble de zumo de naranja e rematamos coa mesma cantidad de zumo de arándano. El de la fiesta soy yo. Ahora hielo. Bueno, vamos ahora xa coa parte final do cóctel, que agitalo para que se nos colle a temperatura, un meneiño, e en 25 segundos 30 está listo este Sex on the Beach. Porque la fiesta soy yo. Que boa pinta. Lembren que vamos a rematarlo todavía con un zumiño de arándanos. Que llamen los rumberos y que siga la fiesta. Bueno, Paco, ¿qué te parece Sex on the Beach? A verdade que ten unha pinta genial. A verdade que que como sí? todos os cócteles que llevades elaborando en todo o curso. Son A verdade vistosos, que son moi vistosos. Es o mellor que saben ben. Moito colorido, super frescos, a verdade que moi ben, moi ben. E nada, creo que vai a combinar moi ben coas nosas arepas, a verdade. Esperemos que sí. Bueno, Pues despedímonos. pues simplemente nada. Hasta a próxima, señores. Desde aquí, desde Verán Verán, hasta a siguiente edición. Moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, tamén nos deixa moi bo sabor de boca a participación galega nos Xogos Olímpicos de Tokio. A nosa comunidade participou dun xeito histórico, traendo para casa 7 medallas. De todo outro xeito, unha de cada 3 medallas españolas fala en galego. Galicia quixo homenaxear os seus olímpicos nun acto na cidade de Pontevedra que nos, dende logo, non nos quixemos perder. A miña vida remataba o 4 de agosto, o 4 de agosto xa chegou, e nada, cumplín o meu soño, así que nada, agora o que decidín é pois tomar vacacións ata o 1 de setembro, e o 1 de setembro xa comenzaría a falar de barcos e de vida normal, pero ata aí eu creo que o que quero é disfrutar deste momento. É unha sensación bastante agradable, non? Porque ao final traballas un montón e, bueno, sintes estar arropado por toda esa xente que te quere ver triunfar, non? Ao final eles ven o teu esforzo cada día e ao final é unha sensación pois que, bueno, reconforta moito, ¿no? Galicia siempre la tierra, ¿no? Siempre la casa que me ha dado todas las cosas buenas que tengo, estoy logrando hoy, ¿no? Y ahora la Olimpiada, gracias a Galicia por eso también. Y entonces la pasamos bien, ¿no? La pasamos, disfrutamos ahí en Tokio. A verdade é que son retos constantes, empezar de cero cada campaña olímpica non é fácil, adaptarse a unha nova compañeira tampouco, pero creo que esa dificultade fai que sexa moi valioso cada día, que disfrutemos de cada victoria, aunque fose pequena, e chegar unhos xogos outra vez con opcións de medalla, de todas e cada unha das medallas hasta o último día, creo que é un regalo que hai que apreciar e que seguramente o tempo daralle o valor necesario. Cando chegamos aos xogos, pois eu pensaba que non ia haber ninguén e despois aínda había xente en atletismo, polo menos, pois dentro do que eran os sectores das competicións, pois había ambientillo, pois a min chegoume, o sea, non é o que estamos acostumbrados en atletismo, que normalmente están os estadios cheos, pero valeu para, polo menos, sacar un pouco ese gen competitivo e disfrutar da prova. Penso que é fundamental que os rapaces, probablemente nenos e nenas, teñan os seus referentes aquí. Gustaríame que non só vesen os resultados, sino que vesen a cantidad de horas de sacrificio e de dedicación que é necesaria para conseguir un soño e que é necesario para poder chegaros aquí. O que facemos sempre antes de comezar unha competición é marcarnos o competir en todos os partidos. Creo que levamos un ciclo olímpico bastante bo despois de quedar eliminados en Río e creo que 2 ouros en campeonatos de Europa e tal fixéronnos chegar con moita confianza agora mesmo e, bueno, nesta competición pois comezamos moi ben, perdemos algún partido, pero ao final rematar a competición coa medalla de bronce é algo increíble. Personalmente non fixe unha boa carreira, pero estou encantado de ver todo o éxito do deporte galego, todos estades aquí, conseguistes moi bons resultados, felicidades a todos. Bueno, unha experiencia máis, a experiencia no deporte é o que che dá, que ás veces as cousas saben ben, outras veces non tan ben, hai que estar
aí nos momentos bons e nos non tan bons, non? Por tanto, bueno, unha experiencia enriquecedora e esperemos mellorar na seguinte oportunidade. No momento fastidio, porque ti vas aos xogos, aínda que para min, para moito, para todo o mundo é o soño da miña vida, pero unha vez que estás ali queres facelo ben, porque todo o traballo que fixeches para conseguir estar ali queres demostralo. Non tuve unha boa competición e deume moitísima rabia, pero bueno. Esta experiencia sirve pois para motivar e dicir, Dios, que quero que pasen xa 3 anos e estar ali de novo para volver a disfrutalo. Bueno, nos quedamos aí a un puntiño de estar no caixón. Por un lado foi un pouco duro ao principio, pero sí que é verdad, pasando un poucos días temos que estar moi orgullosos do traballo que fixemos. Bueno, ahora un poquinho de reflexión e sempre nos quedará París. Pois aquí continuamos no Verán Verán e recibimos agora a todo un profesional dos escenarios. Leva ni máis ni menos 20 anos en riba deles. Ángel Sevilla, que tal? Como estás? Moi boas. Buenas, moi buenas. Bueno, 20 anos de trayectoria musical, 20 años é precisamente o título do teu novo traballo en solitario que temos aquí. Que nos imos a topar dentro deste proxecto? Bueno, pues como bien dices, 20 años. Nos vamos a encontrar un poquito de todo. Es un proyecto de 6 años de trabajo, con un poquito de funky, de electrónico, sí, de son cubano. Bueno, me gusta fusionar un poco, no quedarme acomodado y indagar en muchos estilos musicales y bueno, es donde más cómodo me siento. Y bueno, y 20 años, porque llevo 20 años de carrera y qué mejor titularlo así, claro, el proyecto. Sí. Bueno, moitos estilos, unha mestura tamén de algúns temas un pouco máis lentos para bailar así un pouco máis agarrado, pero outros tamén máis movidos. Claro, ¿no? Claro, el momento romántico está siempre para agarrarse, para tener ese momento de pareja y bueno, pues sí que hay rumba flamenca también, sí. Y bueno, hay colaboraciones con DJ Federato, con La Mora, que es de aquí de San Xenxo también. Bueno, pues hay un poquito de todo, ya te digo. Hay estados anímicos para todo. Bueno, que tal esa experiencia desas colaboracións? Supoño que cando chamas a xente, oye, mira, vou lanzar aí un disco, me gustaría que estiveras conmigo neste proxecto, supoño que a resposta da xente é estupenda, ¿no? Hombre, increíble, nada, todo ha rodado. Tanto el primer single que lo hice en Sevilla, con los hermanos Macarines, y fue pues vamos, decir el sí ya y para adelante, y con los otros igual, ¿no? Ha sido una experiencia, un aprendizaje también, porque vas cogiendo, y yo soy un poquito esponja y me voy quedando con muchos detalles de los artistas, y bueno, increíble, la verdad. Decías tamén que colleas cousiñas de distintas partes do mundo, sí, pero tamén non te olvidas das túas raíces, non? Non sei como se plasma as túas orixes, de Benavente en concreto, se non me equivoco, sí, como se plasma esa orixe e esas raíces no teu proxecto musical. Bueno, pues yo tengo un pellizco de que me gusta el flamenquito, entonces intento que ese pellizco que tengo, porque la verdad que lo respeto mucho y no me siento flamenco porque es una palabra muy grande, pero sí tengo ese pellizco donde dejo mi firma, ¿no? En cada tema. Y bueno, pues me he criado en ese ambiente familiar y sobre todo que ya sale de uno, ¿no? Que no lo he tenido que estudiar, ya me ha salido, entonces intento fusionar y bueno, pues a mi tierra también no está ahí, pero le he dedicado un tema hace poquito, entonces pues bueno, sí que intento, como ya te digo, pues sentirme a gusto con lo que hago. A túa terra hai moi presente, pero ti levas aquí en Galicia xa uns cantos a niños, que te acolle de maravilla Galicia, e non sei canto de Galicia hai tamén neste proxecto. En Galicia hai las producciones, casi todas, sobre todo con uno de los productores de varios temas que hay ahí, que se llama Kiko Bea, es de aquí de Ogrove, lo tenemos aquí al lado. Dentro de poco voy a sacar un single nuevo con él también, y bueno, pues gracias a Galicia es cuando yo me empezaba a decir, tengo que sacar mi proyecto adelante, y creo que si no hubiera estado aquí, creo que a lo mejor me hubiera acomodado en mi casa, en Benavente, y no lo hubiera hecho, ¿no? Aquí sí que me he tirado para adelante y digo, tengo que sacarlo sea como sea, y parte de la culpa tiene Galicia. Quizás a lo mejor más adelante meteré por ahí algo de la tierra de Galicia, quién sabe, puedo hacer tamén unha fusión. Claro. Mira, nestes tempos que corren, sacar un disco, poñerse a traballar nele, complicadísimo. Como foi ese proceso todo? Complicado. Te pilla, yo estaba
Bueno, en marzo nos estaba pillando, yo estaba con la fórmula, estábamos a punto de estrenar, cae la pandemia, el confinamiento, yo con el proyecto que lo quería acabar y bueno, ¿qué puedo sacar positivo? Que gracias también a la pandemia estuve encerrado en casa, me puse a escribir, me puse a producir y es la parte positiva que no me voy a quedar con todo lo malo que está pasando, claro, ¿no? claro. Y a nivel musical es duro, ¿no? Porque ahora la cultura no tiene esa ventana para podernos asomar un poquito mejor, entonces es arriesgado, pero bueno, hay que lucharlo, yo estoy aquí para luchar y bueno, para intentar difundir mi trabajo. Non sei se en pleno confinamento aí compañeros se non che quedaban un pouco tristeiras as cancións e tes que dar unha volta aí despois, Bueno, unha desescalada. Te tengo que confesar que tuve un mes complicado, no asimilaba el estar encerrado. Date cuenta que nosotros estábamos fuera de casa 160 y tantos días, 170 con la orquesta, claro. más ensayos, es un no parar, estabas todo el día. Entonces de repente te ves así y como no lo asimilas, no entiendes muy bien qué pasa y te pones a escribir y bueno, da gracias que todo lo que me salió en confinamiento era alegre. Bueno, pois mira, unha parte boa do confinamento. Sí. Bueno, xa levas, aínda que estás lanzando agora este disco, xa levas uns cantos anos tamén de carreira en solitario. Non sei como foi lanzarse así tamén a aventura nun proxecto persoal, nun proxecto propio. Con las orquestas es complicado. Compaxinar as dúas cousas, sí, ¿no? Muy complicado, porque tienes que tener el tiempo donde no lo hay. Y como te comentaba, estar tanto fuera, más ensayos y estás dedicado a tu trabajo que es la orquesta, ¿no? Es un trabajo que está 100% dedicado y bueno, pues siempre que tener ese hueco que veía que podía recuperar, me tiraba a encerrarme en el estudio y a escribir. Y bueno, pues es verdad que muchos de mis compañeros me dicen, ¿cómo es posible sin tiempo hacer los temas? Pues bueno, claro. Pues es eso, quieres o no quieres, y cada uno, pues bueno, es libre, ¿no? Pero yo soy un enfermo, es mi auténtica droga la música y lo que me ha ayudado a respirar. Bueno, falas das orquestas porque formas parte da orquestra La Fórmula, xa levas xa uns cantos anos tamén na... 4 anos na orquestra. Este ano distinto, evidentemente, o ano pasado tamén, sí. Supoño que eso de pisar o freo para unha orquestra como La Fórmula, que tamén non paraba en todo o verán, é unha cousa super rara, non? Complicado, date cuenta que somos una orquesta grande y, bueno, ahora mismo el protocolo que hay para nosotros es inviable, ¿no? Es un protocolo para una orquesta tan grande, tanta escenografía, tanta puesta en escena, pues bueno, hay mucha gente implicada, ¿no? Me sabría mal si tuviéramos que dejar a alguien atrás para que salieran uno y otros no. Entonces dijimos o todos o ninguno y bueno, es una manera que creo que es correcta, ¿no? Y bueno, pues nos tocará esperar, tener paciencia y a ver qué pasa. Pero o mundo do verbeneo para vos estaredes con tolos, non? Por volver aos campos da festa. Pues sí, hombre, es el mono que tiene que subir al escenario. Yo doy gracias que he podido hacer, llevo casi unas 30 fechas en solitario y estoy presentando el disco y bueno, pues sí que me ha quitado el mono en cierta manera, ¿no? Y cada vez que subes se te pasa súper rápido y aparte que lo vives muy intensamente, sí. Este verán, a orquestra apenas ten actuacións, non pode traballar con normalidade, pero que como comentabas ti, si tes unha xira en solitario, unha xira propia que andas percorrendo Galicia, supoño que tamén por Castela, aproveitando tamén a terra, non? Para promocionar ali o teu traballo, andas de xira con Alberto Cancela nun formato máis acústico, non? Así unha cousiña tranquiliña. Más íntimo, claro, se presta para eso ahora, ¿no? Las medidas son para ello, gente sentada para escuchar, apreciar la música de otra manera. Yo para mí, volviendo atrás otra vez, para mí una verbena, estar sentado no es una verbena y no sé, la vivimos de otra manera. Y para mí este proyecto pues me ha venido bien a la hora de que puedo presentar, que mi música tampoco es que sea para hacer mucha juerga, mucho baile, pero sí que tiene sus puntos, pero sí que para escuchar ese formato acústico y llevarlo con otro sentido, ¿no? Con otra mentalidad que es la que nos toca.
Este verán, aparte desa xira do lanzamento deste disco, moitos espectadores que nos están a ver dirán de que me soa a cara deste home, da Liga dos Cantantes Extraordinarios, non? Contanos como foi e como está sendo, non? Ese paso pola televisión, esas actuacións, non? Tan festeiras, pero neste caso televisadas, non? Ha sido una experiencia impresionante. Al principio tenía un poco de ese miedo, ¿no? Porque claro, sacan al cantante de su zona de confort. Claro. Entonces no sabes lo que te va a tocar. De dos focos que non son os seus e coas cámaras que a veces impoñen máis que unha pista de baile con 1000 persoas, ¿no? Totalmente. Yo te puedo decir que yo iba ya sudando antes de empezar, los nervios, las letras en la cabeza, porque me tocaban temas que a lo mejor pues nunca los había cantado. Entonces, claro, eso es lo bueno del programa, es que al cantante lo saquen de su zona de confort, a ver cómo los defiende. Me lo he pasado muy bien, pero lo que tú dices, salir al plato, ver todo lleno de cámaras, la gente observándote, el jurado y tal, pues parece, no sé, como que estuviera empezando en la música otra vez. Y bueno, es otra manera de no acomodarse y tirar hacia adelante. Y buscar ahí novas formas y... Sí. Pero me lo he pasado bien, el equipo increíble, me han tratado genial, o sea, contento, y ahí estamos, luchando a ver qué... A ver qué pasa, ¿no? A ver qué pasa. A ver qué pasa. Bueno, 20 anos que leva, se decíamos, enriba dos escenarios, pero ti es moi noviño aínda. Como é iso, non, de levar 20 anos? É que empezaches moi de cativiño, non? Muy pequeño, tenía 13 para 14 años. Empecé de corista, empecé ahí entrando en la orquesta Malibú de Benavente y con ellos estuve 15 años. Caray. Y bueno, pues ahí aprendí bastante y aprendí mi planta, ¿no? de echar un poco de raíces en mi camino que tenía mi sueño de seguir en la música. Y bueno, empecé de corista hasta que me metieron adelante y digo, bueno, pues a ver qué pasa ahora, y te toca defender, y aí ya me lancé. Pero a ver, se empezas con 13 anos nisto da música, era porque xa era o teu, e xa supoño que xa de neno xa estarías aí a todas horas cantando na casa, O tenía mucha cara, una de dos, pero sí, ya estaba ahí siempre rondando con la música y poniendo cintas, quitando cintas, y bueno, de verdad que fue una experiencia al principio, ¿no? Parece que cuando empezaba parece que me iba de vacaciones, hasta que me lo tomé luego un poquito más en serio, claro. Bueno, pois de contado, se estamos rematando o programa, de contado imos marchar precisamente cunha das túas cancións que se inclúen neste traballo, aunque non sea del sur, que ten un videoclip que a verdade é que eu xa preparando o programa tive a oportunidade de ver e de estar aí traballando con el, que é unha pasada, que é super bonito, unhas localizacións inmellorables, non? Dentro de Galicia, case do mellor que temos en toda Galicia, non? Pues, hombre, el cuadro es increíble, la Torre de Hércules, la Plaza Obradoiro de Santiago, creo que no pudimos coger mejor plantel que ese, ¿no? Y luego, pues bueno, creo que nos quedó algo de lo que queríamos decir en el tema, ¿no? Que habla de eso, de que aunque no sea del sur, en este caso estoy en el norte, habla de una relación que tienes con una chica del sur, que aunque no sea del sur yo también puedo cantar como los de abajo, y tengo todo este paraíso que veis aquí que está súper bonito, claro, y que no tiene nada que envidiar abajo, ¿no? Pero porque siempre dicen, no, es que los del sur tienen mucho arte. Digo, bueno, yo creo que una vez hablando, y así salió el tema, de que también tenemos mucho arte, y sobre todo aquí en Galicia, que hay unos músicos y unos cantantes extraordinarios. Temos. Así que, bueno, pues ahí quedamos la pincelada entre la letra, el vídeo, quisimos lanzar ese arte del norte, vaya. Pois aí estaba esa canción que van ver vostedes agora de contado, que se inclúe precisamente neste traballo que teño nas miñas mans, 20 años, Ángel Sevilla, que hoxe tamén nos acompañou aquí no Verán. Moitísimas grazas por vir ao programa, e para rematar, xa sabes que temos aquí o rito final da entrevista, brindar, se che parece, con Martín Codas, pois ni máis ni menos que por este pedazo de disco que acabas de lanzar, 20 años, e que sexa todo un éxito. Vale, muchas gracias a vosotros. Gracias. Menos tus manos y tus caricias al alba cuando me estrechas entre tus brazos y me adivinas los sueños. Sé que no puedo quererte más porque es amor lo que siento. Haz lo que quieras de mí, pues en tus manos confío. Por ti yo salto al vacío, seguro me hace sentir, porque yo sé que este amor es cada día más grande.
sé que sin ti, mi amor, no soy nada. Aunque no sea del sur, yo quiero regalarte mi mejor sonrisa. Cantarte una canción directa al corazón que despierte tu risa. Aunque no sea del sur, yo quiero que tú cantes todas mis canciones, para que al despertar te pueda dibujar todas mis ilusiones. No me digas que no sientes lo mismo que siento yo, porque sé que tú no puedes vivir sin mi amor. Haz lo que quieras de mí, pues en tus manos confío. Por ti yo salto al vacío, seguro me haces sentir, porque yo sé que este amor es cada día más grande. Por eso sigo adelante y sé que sin ti, mi amor, no soy nada. Aunque no sea del sur, yo quiero regalarte mi mejor sonrisa. Cantarte una canción directa al corazón que despierte tu risa. Aunque no sea del sur, yo quiero que tú cantes todas mis canciones, para que al despertar te pueda dibujar todas mis ilusiones. Porque yo quiero que tú bailes como ayer, porque yo quiero que tú vayas a enloquecer. Desde Sevilla hasta Santiago y al volver te seguiré cantando. Porque yo quiero que tú bailes como ayer, porque yo quiero que tú vayas a enloquecer. Desde Sevilla hasta Santiago y al volver te seguiré cantando. Aunque no sea del sur, yo quiero que tú cantes todas mis canciones, para que al despertar te pueda dibujar todas mis ilusiones. Aunque no sea del sur, yo quiero regalarte mi mejor sonrisa. Cantarte una canción directa al corazón que despierte tu risa. Aunque no sea del sur, yo quiero que tú cantes todas mis canciones, para que al despertar te pueda dibujar todas mis ilusiones. Sé que no puedo mentirte, porque te quiero hasta el alma. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo.